o que acabamos de comentar en los vídeos anteriores, refírese a nuestra atmósfera actual. Pero esta no fue siempre así, tal y como la conocemos ahora. Xa que a primera atmósfera de nuestro planeta no se parece o no se parecía en nada a que podemos vernos hoy en día con ese cielo azul, etc. E esto será lo que veremos ahora de contado. O nuestro sistema solar, que vemos aquí, formóse hay unos 5.000 millones de años a partir de una nebulosa, cuando el Sol y los planetas que conocemos en la actualidad solo eran una enorme nube de gases e po interestelar que xiraban lentamente no espazo do universo. Nesta primeira etapa de formación, a Terra era un lugar moi quente que, como vedes, arrefriaba lentamente e cuxa atmósfera primordial estaba formada fundamentalmente por hidróxeno e helio, pois eran os componentes mayoritarios da nebulosa inicial. Estes gases serían barridos posteriormente polo vento solar, que son partículas que emite o Sol, variando por completo a súa composición. Logo dun tempo, formaríase a atmosfera secundaria. A Terra albergaba atrapados no seu interior moitos gases que comenzaron a sair grazas ás erupcións volcánicas. E estas erupcións expulsaban grandes cantidades de metano, amoníaco, vapor de auga e dióxido de carbono. A isto tamén uníronselle os gases desprendidos nos impactos producidos por asteroides e meteoritos. Esta atmosfera estaba composta principalmente de nitróxeno e dióxido de carbono. Co tempo, o dióxido de carbono foi absorbido pola auga en case a súa totalidade, formando as rochas carbonatadas. Así que o nitróxeno era o componente máis importante na atmosfera secundaria, tal e como acontece agora, na actualidade. Pero o cambio desta atmosfera á atmosfera actual, onde o oxíxeno ten un papel tan importante, prodúcese coa aparición da vida, concretamente coa aparición dos primeiros seres vivos que realizan a fotosíntese, liberando oxíxeno á atmosfera, e obténdose un pico de oxíxeno do 30% hai xa 280 millóns de anos, hai un montón de tempo. Só cando apareceron os primeiros organismos fotosintéticos nos océanos primitivos, estes comenzaron a consumir o dióxido de carbono disolto na auga. Hai xa 3.600 millóns de anos, un montón. Dese xeito comenzaron a liberar oxíxeno no aire da atmosfera. Este oxíxeno primeiro estaba disolto nas augas dos océanos e logo pasou a formar parte da atmosfera a través dun proceso de difusión. Hai 1.000 millóns de anos comezouse a producir o ozono, que está formado por 3 átomos de oxíxeno, é dicir, unha molécula formada por 3 átomos. Este ozono formouse a unha altura duns 30 km de altura, formando unha capa que protexe a nosa Terra das dañinas radiacións ultravioletas, que son prexudiciais para os seres vivos. Foi a partir dese ínterin no que a atmosfera comezou a parecerse á actual, aínda que houbo numerosas variacións nos niveis de oxíxeno ou dióxido de carbono ata hoxe en día, e que logo xa falaremos dela.